Moi bons días a todos e benvidos a unha nova edición da Labranza. Baixo o lema "Sempre cara adiante", a Cooperativa Seragro celebrou en Lugo a 21ª edición das súas xornadas técnicas de vacún de leite. Unhas xornadas nas que se trataron as últimas novidades do sector, con especial atención á incorporación das novas tecnoloxías á produción leiteira, en a que se volveu poñer de relevo a importancia deste tipo de gandería para a nosa terra. Preto dun milleiro de persoas, entre gandeiros, veterinarios, técnicos e estudantes, achegáronse ata a Facultade de Veterinaria de Lugo para participar nas 21ª Xornadas Técnicas de Vacún de Leite que a Cooperativa de Servizos Seragro celebrou durante 2 días, o 14 e 15 de novembro. Para dar idea da importancia que este sector ten na economía do país, compre salientar que Galicia concentra xa máis do 40% da produción leiteira de toda España, con máis de 3 millóns de toneladas anuais, e crecendo. Un incremento que se sustenta sobre todo no aumento da capacidade productiva das vacas de leite. E é que se hai 30 anos unha vaca galega producía de media uns 6.000 kilos de leite ao ano, hoxe en día a media de lactación por vaca e ano supera os 11.000 kilos, case que o dobre. Todos os estudos coinciden en que o principal motivo deste crecemento está na selección xenética realizada polos gandeiros e que lles permitiu acadar vacas cada vez máis especializadas na produción leiteira. Unha mellora xenética que tivo dous momentos revolucionarios. Un a partir dos anos 50 do século pasado, coa mellora dos sistemas para a conservación do seme e a técnica da inseminación artificial, que permitiron aos gandeiros de calquera lugar do planeta inseminar as súas vacas cos mellores touros do mundo. O outro foi a comezos do século XXI, coa irrupción da xenómica, o desciframento do ADN das vacas. La genómica, llevamos 14, 15 años de selección genómica en ganado de lechero y me gusta referirme a la genómica como la última revolución. De hecho, ha transformado la mejora genética en leche, ha transformado toda la industria lechera y ha sido el impacto más grande desde, digamos, la introducción de la inseminación artificial. Se antes había que esperar polo menos 5 anos para probar un touro a través da súa descendencia, agora coa xenómica e a partir do estudo dunha mostra de ADN pódese saber nada máis nacer se un touro ou unha vaca serán bos transmisores de xenética. Al principio seleccionábamos solamente por producción y por apariencia, por tipo, y eso ha ido evolucionando en los últimos 60 años y hoy en día, por supuesto, seguimos seleccionando por producción, pero seleccionamos por lo que le llamamos fitness, que son características relacionadas con la salud de la vaca, la fertilidad de la vaca, la longevidad de la vaca y con características de sostenibilidad, como es la eficiencia de alimentación o las emisiones de metano. Y eso es posible hoy en día gracias a la selección genómica. O uruguayo Francisco Peñagaricano e o seu equipo do Departamento de Ciencias Animais e Lácteas da Universidade de Wisconsin están considerados uns dos principais especialistas a nivel mundial no desenvolvemento da xenómica aplicada ao vacún de leite. Colaboraron con CONAFE, a Confederación Nacional de Frisoa Española, na actualización do ICO, o índice de selección que se emprega en España para valorar o potencial productivo de cada vaca de leite. El ICO que utiliza la CONAFE es un índice de mérito total que pondera producción, pero tiene también características de tipo asociadas a la ubre, a pies y patas, y tiene por selección por salud podal. O sea, es un índice que pondera tanto producción como características asociadas indirectamente a lo que es el fitness y a la longevidad de la vaca. Parecido a un índice americano como es este mérito neto, por ejemplo. Me invitaron para que hablara de selección. Peñagaricano falou en Seragro dos novos criterios xenómicos cos que se seleccionarán as vacas leiteiras do futuro e onde cada vez están a coller máis peso os aspectos relacionados co benestar animal e coa reducción do impacto ambiental, especialmente da pegada de carbono. Y a través de la genómica nosotros podemos seleccionar por características como es la eficiencia de alimentación, esta idea de tener animales que produzcan la misma cantidad de alimento pero utilizando menos, la misma cantidad de leche utilizando menos alimento, la idea de seleccionar para bajar las emisiones de metano, esta idea de seguir produciendo leche pero con vacas que produzcan menos metano, seleccionar por resiliencia animales que sean capaces de seguir adelante ante alguna perturbación externa, como puede ser el efecto térmico o el efecto nutricional. Hay una preocupación cada vez mayor por el uso de intervenciones farmacológicas en la granja y por eso tenemos que seleccionar por animales que sean saludables y longevos, así no tenemos la necesidad de utilizar, por ejemplo, antibióticos o mejorar de alguna manera la fertilidad de las vacas para de alguna manera minimizar el uso de hormonas reproductivas. Cada vez que nosotros pensamos en sostenibilidad, de vuelta la selección genética con la genómica, la selección genómica está llamada a jugar un papel clave y hacia eso estamos caminando. Se hoxe en día podemos coñecer todo o potencial xenético dos animais, como é posible que dúas tenreiras fillas do mesmo pai e da mesma nai e polo tanto coa mesma información xenética podan sair tan diferentes? Iso é o que estuda a ciencia da epixenética e da que falou o veterinario gandeiro cordobés Juan Francisco Sánchez. La epigenética, como el nombre indica, es epi, además está por encima de la genética y lo que hace es que nos va a bloquear o nos va a activar los genes independientemente de ese mérito genético de esos genes, de manera independiente. Entonces podemos tener una buenísima vaca con una muy buena genética, pero si su epigenética, sus genes los tiene inactivados o bloqueados, al final no nos va a servir para nada porque no se va a expresar fenotípicamente ese mérito genético. A expresión ou non de todo este potencial que un animal leva nos seus xenes vai depender de algo que os bos gandeiros saben de xeito intuitivo dende sempre, de procurarlle os mellores coidados e o mellor ambiente, especialmente no periparto, que comprende tanto o momento no que a vaca leva a cría dentro como nas primeiras semanas de vida do novo animal. ¿Qué produce esa activación o ese bloqueo de estos genes? Factores ambientales, estrés, alimentación, agua de bebida, etcétera, etcétera. ¿Y cuándo? ¿En qué momento? En lo que acaba de decir, en el periodo periconceptual, que es alrededor de la fecundación, en la gestación, principalmente en el último tercio de la gestación, y en el periodo predestete, que comprende las 10 semanas primeras de vida. En esos periodos donde tenemos que prestar nosotros atención para, por un lado, evitar esos factores que nos contribuyan de manera negativa a la potenciación del mérito genético y, por otro lado, para potenciar. O coñecemento da epixenética, ademais de mellorar a saúde da vaca xestante, pódese converter, pois, na mellor ferramenta para potenciar o rendemento da recría e das que serán as futuras vacas leiteiras da granxa. Hoy en día, con lo que acabas de decir, el semen sexado, las nuevas herramientas reproductivas, ya no tenemos que inseminar todas las vacas con semen frisón para conseguir hembras a todas las vacas, sino que podemos deseleccionar, podemos seleccionar un grupo de animales para utilizarlos como madres de las siguientes terneras. Y esa selección la podemos hacer por dos criterios. El primero, el genético, por supuesto, utilizando los animales de mejor genética, y el segundo, tener en cuenta los factores y los criterios epigenéticos, que son los que vamos a dar hoy. Seleccionar con criterios epigenéticos y aparte prestar atención en todos los puntos donde vamos a hablar ahora en la charla. No actual contexto de granxas cada vez maiores e vacas máis productivas, o tempo que ten o gandeiro para atender individualmente cada animal e darlle os cuidados que precisa é cada vez menor, polo que as novas tecnoloxías están a xogar un papel cada vez máis importante nas granxas. É o que dende Seragro quixeron representar co cartel das xornadas deste ano, unha tetoeira da que saen todo tipo de cables e conectores. Colares ou pulseiras de actividade, cámaras térmicas, medidores e sensores electrónicos nos sistemas de muxido, robós que aleitan os xatos ou que arriman a comida ás vacas, medidores da inxestión ou da calidade da ración. Son elementos que hai uns anos semellaban de ciencia ficción e que hoxe en día están presentes en cada vez máis granxas galegas, ata o punto de que o gandeiro se acaba convertendo nun xestor de datos. Bueno, si no un experto, rodearse de gente que entienda sobre estos datos y darse cuenta que en el fondo los datos siempre tienen la razón. Los podrás ver de un color o de otro, pero los números son números, los datos son datos, tienen la razón, y creo que hay que aprovechar el potencial que tenemos de las nuevas tecnologías que nos generan. Es obscena la cantidad de datos que nos puede llegar a proporcionar simplemente un collar de una vaca, la información que llega a un robot, y todo esto bien gestionado puede sacar muchos beneficios, pero también el exceso de datos puede llegar a abrumar y no saber dónde navegas. David coñeceu moitos gandeiros frustrados porque a instalación destes sistemas non cumprían as expectativas que tiñan neles. Pero o que hai que entender é que as novas tecnoloxías son unha ferramenta. Van darnos datos cada vez máis precisos, pero a súa interpretación e as decisións a tomar teñen que facelas o gandeiro xunto cos asesores que teñan na granxa. De hecho, muchos datos ya los teníamos antes, pero eran mucho menos fiables. Eran datos que generábamos nosotros apuntando a mano o detección de celos por observación o incluso ordeñar a mano. Tenemos ahora máquinas que ordeñan perfectamente. Entonces, se ha multiplicado por infinito el número de datos y esto puede llegar a ser, creo yo, que un problema en la granja, el exceso de información. Y luego también otro aspecto es que lo que está pasando un poco con los datos que te proporcionan las nuevas tecnologías y los equipos de ordeño, nos estamos olvidando que hay datos que no proporcionan estos equipos que también son importantes en granja, como puede ser el consumo de materia seca, que es de las cosas importantes, y hay que saber combinar los datos ajenos a la tecnología con los que te proporciona la tecnología y sobre todo con un objetivo, que yo veo que mucha explotación no tiene un objetivo de producción, un objetivo de reproducción, y los KPIs que nos dan los softwares sirven para decirnos si vamos por el buen camino. Estas novas tecnoloxías da información nas granxas agora están a dar un paso máis coa incorporación da intelixencia artificial. Sistemas que van manexar toda esa gran cantidade de datos dos que xa dispón a granxa para xestionalos en común. E incluso nun futuro non moi afastado, decisións menores van ser tomadas automáticamente polas máquinas e non necesariamente ter persoas involucradas. La inteligencia artificial está ahí. Las empresas se lo tienen muy calladito, las grandes marcas, pero ya hay algún software de robot que te está haciendo proposiciones. No será inteligencia artificial, pero están algoritmos funcionando ya de una manera que yo creo que en muy poco tiempo las decisiones seremos el ganadero, el veterinario, el asesor, quien decida si sí o si no, pero la propuesta vendrá de la inteligencia artificial. Y de hecho hoy en día ya no solo inteligencia artificial. Yo soy de los que estoy convencido que las máquinas diagnostican mejor que los veterinarios. A partir de ahí nos hemos de convertir, de transformar, de evolucionar con la tecnología para dar un tipo diferente de servicios. Sí que habrá que operar una vaca de cuajar, pero ya estará diagnosticado. Entender que no hay que tenerle miedo a la tecnología, que las máquinas de ordeño, pues, superan con creces las expectativas que teníamos, se han de perfeccionar, pero todo eso hemos de saber darle un buen meneo a la coctelera para, con todo lo que nos proporciona, juntarlo con el resto de datos de la granja. Eso es lo más importante bajo mi punto de vista. Y viene de todo, ya veréis, viene de todo. Os datos que facilitan estes sensores xa se están a incorporar á rutina de traballo dos profesionais. É o caso dos técnicos de calidade do leite, que cada vez máis se poden apoiar nos medidores da conductividade eléctrica do leite que incorporan os sistemas máis avanzados de muxido para tomar decisións sobre a saúde do ubre. Pois porque cada vez que a posta en marcha dos sistemas de ordeño automatizados, bueno, viuse que esta era unha medida que consistentemente se iba dando en todos os ordeños, era unha cualidade física que ten o leite, e que a alteración desta cualidade o que nos permite é detectar que hai un problema en saúde do ubre. Polo tanto, pois, considero que é moi importante coñecer en que se basea esta ferramenta para poder integrala nos programas de calidad de leite, sobre todo de cara a futuro, porque cada vez vamos ter máis datos referentes a este término. A medición da condutividade achega unha información moi valiosa, pero non chega a sustituir o sistema de medición de células somáticas que realiza o Ligal a través das mostras de leite que se recollen en granxa, moito máis exacto. Exactamente, porque non deixa de ser unha información engadida que el ten, pero o gandeiro vano seguir valorando a nivel de saúde do ubre nos términos de, por exemplo, células somáticas nas analíticas do Ligal. E non estamos falando exactamente do mesmo. O que sí que permite a conductividade é, no momento en que se altera, ese gandeiro xa ten unha ferramenta estupenda para poder atender a esa vaca que probablemente sí teña un problema de calidad do leite, pero non exclúe toda a parte como toda agora se veu traballando e como se seguirá traballando probablemente, pois, tamén en futuros anos. Simplemente é integrar este novo concepto, pois, no ámbito de traballo pois, de calidad de leite neste caso. Cunhas vacas máis productivas grazas á xenética e mellor manexo grazas á tecnoloxía, falta a terceira pata dunha explotación leiteira: procurarlles unha alimentación de calidade para que poidan producir máis leite durante máis tempo. E aquí é donde entra a parte agronómica. El impacto económico es muy alto porque las cifras dicen que el 60% del coste de alimentación para producir un litro de leche viene de la alimentación. Y dentro de los esquemas de raciones podemos ir a mínimos o a máximos y el porcentaje de ensilado que puede ir en una ración en materia seca puede ir de entre una tercera parte y dos terceras partes de la materia seca de la ración. Por lo tanto, eso traducido en el volumen de impacto económico total es un porcentaje altísimo dentro del incremento o decremento de coste que generen el litro de leche futuro. Por eso en Galicia ha habido un viraje, igual que en otras zonas productoras lecheras, a incremento de producción de maíz, porque, tal como expondré mañana en la charla, en la conferencia, la base de datos dice que realmente esto es así, la importancia es muy alta. A alternativa pasa por tentar reducir a porcentaxe de alimento comprado fora e producir a maior cantidade de forraxes propias nos terreos da granxa. Pero os expertos resaltan que máis importante que a cantidade é traballar en acadar ensilados de mellor calidade. Hay un cambio de viraje, hay un cambio de concepto, hay un cambio de modelo y de lo que antes en forraje todo valía, ahora pasamos a una situación de no todo vale. Cada vez los agricultores, los ganaderos seleccionan más las variedades para grano, las rediseñan en una política agrícola de altas densidades, de intensificación, de muy buen manejo a nivel de tratamientos, para llegar a niveles de producción no más altos de lo previsto, sino más seguros, pero sobre todo con mejor calidad. Es decir, se busca más ratio en el porcentaje de almidón respecto a la materia seca para intentar ganar el porcentaje de energía por esa vía, pero sin dejar de lado que para intentar que un animal en el modelo intensivo llegue a ingerir dos terceras partes de la ración en materia seca proveniente de forraje, ese forraje tiene que ser de muy buena calidad y, por lo tanto, tenemos que ser muy precavidos y hay que planificar muy bien las calidades de fibra, desde un punto de vista genético, desde un punto de vista varietal, desde un punto de vista de manejo, desde un punto de vista de condiciones. En todos los sentidos hay que buscar el factor limitante, que es la digestibilidad de la fibra, para que podamos ingerir al máximo, pero sin perder de vista que el valor económico de un kilo de silo de forraje, y en concreto de ensilado de maíz, nos lo da el valor energético. Por lo tanto, hay que buscar ese ratio más elevado de midón respecto a materia seca. Entonces se priorizan variedades de grano más densas, igual no tan altas y tan vigorosas, pero para buscar esa máxima producción, pero sobre todo con esa máxima calidad en estos tres componentes. Entre as posibles alternativas forraxeiras que poden acompañar o millo, Luís Xanxo Doria falou no seu relatorio das posibilidades da alfalfa como unha boa fonte de proteína vexetal nas racións de vacún de leite a través do seu ensilado. Siempre agronómicamente, en una planificación se ha pensado en la rotación gramínea-leguminosa y, por lo tanto, el esquema ideal, si vamos a otros países como Estados Unidos, vemos que la rotación ideal siempre sería una gramínea con una leguminosa en un periodo de tiempo determinado y no a corto tiempo, sino a medio o largo plazo. Entonces, en España ya hay muchas hectáreas implantadas de alfalfa. Yo opero básicamente en el Valle del Ebro, en la zona este de España. Es una de las zonas principales productoras de alfalfa a nivel mundial, pero hay que recordar que las cifras dicen que el porcentaje mayoritario se está exportando y entonces dentro de esa exportación entra los condicionantes económicos. Hay un valor de mercado muy alto donde yo creo que se ha despreocupado ese valor forrajero de alta calidad en detrimento de un coste que siempre ha estado en un nivel alto, porque realmente los precios que se han marcado y dentro de las producciones a la exportación han sido en una línea elevada los últimos años. Eso ya es el primer factor condicionante. Y segundo, que climáticamente en todas las zonas húmedas de la zona norte de España, entre ellas Galicia, evidentemente eso puede ser un factor limitante a la hora de poderlo manejar y poder obtener ese producto de alta calidad. Pero eso no desmerece que haya que introducirlo dentro de un planteamiento, en una rotación, porque agronómicamente es una mejor opción. Alternativas e camiños de futuro para seguir facendo do lácteo un dos motores económicos do agro galego. As principais asociacións apícolas galegas están a colaborar no desenvolvemento de Panega, o programa da Abella Negra Galega. O obxectivo desta iniciativa é a mellora xenética da abella propia do país, de cara á conservación, cría e selección de colonias autónomas e resistentes, capaces de manter a produtividade do mel que tanta sona lle dá a nosa terra. O programa da Abella Negra Galega Panega busca solucións aos problemas na apicultura a través da mellora xenética. Xa hai anos que resulta evidente a paulatina diminución das producións apícolas e o declive dos polinizadores como resultado de diversas causas: a crise climática, os cambios agroforestais, a incidencia de novos agrotóxicos e patoloxías e a irrupción de especies invasoras. Para facerlle fronte a todo isto, o programa Panega, que conta co apoio da Axencia Galega da Calidade Alimentaria e da Axencia Europea de Innovación, quere mellorar as características naturais da apis mellifera para crear colmeas máis resilientes. A nosa abella é unha abella rústica, principalmente, non? E o que buscamos son aquelas abellas que sean capaces de valerse por sí mesmas. Estamos nun escenario con unhas producións moi irregulares, incertas, ao mesmo tempo os costes de produción subiron moito, entonces cada vez hai máis problemas de doenzas, de patóxenos, o que require tamén máis tratamentos, tamén complementos alimenticios, para que as abellas sean capaces de soportar toda esa presión. Eso o que implica é que cada vez, entre que as producións son menos e os costes de produción son máis, as rentabilidades cada vez son menores. Entón, ou seguimos confiando que eso ten a súa data de caducidade en parches tecnolóxicos, novos acaricidas, novos complementos alimenticios, ou miramos para a nosa abella e buscamos aquelas que todos sabemos que son e que nunca se fixo nada, tratar de seleccionar aquelas abellas, criar e seleccionar o que se chama un plan de mellora daquelas abellas que sean capaces de valerse por sí solas. Creemos que ese é o futuro. Para min paréceme que é unha asignatura pendiente que temos todas as asociacións de apicultores e os apicultores en xeral en Galicia. Desde tempos atrás, pois foise seleccionando a xente que quería entrar na apicultura, pois entrou con un enxamio e bueno, sin facer nada de selección, pois os enxamios non son precisamente os exemplos das mellores abellas. Entonces o que hai que seleccionar, temos unha abella que leva moitos miles de anos adaptada aquí, á nosa climatoloxía, adáptase moi ben, pero hai unhas que son mellores que outras, entonces o que hai que seleccionar é as características mellores e ao final reproducir delas. Segundo os responsables de Panega, a hexemonía da abella endémica de Galicia está cada día máis ameazada pola masiva entrada de subespecies alleas revestidas dunha presunta preeminencia en actitudes, especialmente do híbrido Buckfast e de diferentes estirpes da abella italiana, Apis mellifera ligustica, que provocan hibridacións altamente lesivas e deixan unha pegada xenética moi complicada de erradicar. Nos o que queríamos era mostrar e demostrar que non necesita mercar fora nin especies alleas a nosa, cos problemas engadidos que ten, que además esas abellas teñen altos custes de produción tamén, porque requiren tamén determinados acaricidas e determinadas condicións de manexo, sino que non teñen que recurrir a eso, que en Galicia temos e podemos ter en un breve prazo de tempo abellas que sean capaces de competir perfectamente, e sendo nosa, ademais, estando adaptada tamén ao noso clima e ás nosas floracións. Para logralo, formaron equipos de apicultores avaliadores que realizan probas de rendemento capaces de identificar as colonias cos mellores comportamentos ligados aos xenes. Tamén constituíron equipos de reproducción para criar as raíñas destas colonias sobresaíntes, co fin de propiciar que a mellora continúe no tempo. Ademais, unha parte das raíñas seleccionadas destínanse a difundir a mellora entre os apicultores de toda Galicia, o que combina a dobre vantaxe de aumentar o progreso da abella negra e de ampliar a obtención dos resultados en condicións de campo moi heteroxéneas. Iniciamos a andaina xa a finais do ano pasado, principios deste 2024. Agora mesmo xa temos unha serie de nais xa seleccionadas para iniciar a cría, que no que estamos agora mesmo, esperando a ver as que sobreviven ao inverno, desas que preseleccionamos previamente, para iniciar a cría desas preseleccionadas na primavera. Esas abellas serán as que se distribuyan despois aos criadores. Os criadores van a criar esas nais vanse repartir aos apicultores avaliadores, que ese é o pilar fundamental do proxecto Panega, aqueles apicultores que colaboran dende as distintas asociacións, no? Que son, digamos, as principais asociacións galegas son as que participan dentro do proxecto, e volver outra vez a repetir o mismo proceso, no? De esas seleccionadas, unha vez se distribuyan, se volven a avaliar, e aquelas que pasen as avaliacións, aquelas que se comporten en mellores condicións, temos unha serie de parámetros que son os que hai que cuantificar, son as que volven a seleccionarse para o ano seguinte, se volven a criar e se volven a repartir aos avaliadores. Entre os parámetros que estudan, un dos máis importantes é a resistencia da abella negra galega á varroa. Neste aspecto, agardan ter bons resultados. Nos creemos, e así é certo, que hai determinadas familias dentro da nosa raza que son capaces de valerse en mellores condicións que outras contra a varroa. E sobre todo non é tanto a varroa, sino os virus que van asociados á varroa, que son os que nos traen de cabeza, non? Pero sí entendemos, e así hai proxectos a nivel europeo, e nós tamén o vemos nas propias abellas, que hai determinadas familias, por decirlo de alguma maneira, como as persoas, non? Que son capaces de valerse en mellores condicións, que requiren menos tratamentos. Non, de momento non estamos en condicións de decir que poden defenderse por si solas sin ningunha axuda, pero sí que é certo que hai algunhas que son capaces de defenderse mellor que outras, non? E aí sí, esperemos que aí sí que haxa futuro en breve, non? Que teñamos resultados en breve. Ademais disto, miden outros parámetros relacionados coa capacidade de produción, de comportamento e de resistencia. Ao final buscas unha abella que sea higiénica, porque está demostrado que a higiene, pois todas aquelas abellas que son higiénicas, pois deféndense mellor das enfermedades, que sea boa produtora, porque ao final queremos que produzca mel, e que sea mansa, e bueno, despois, ao final, o máis difícil non é solo seleccionar na apicultura, o problema non é seleccionar solo as nais, hai que seleccionar os pais, porque cada reina fecúndase con varios zánganos e poden ser de distintas colmeas. Entonces, a parte do pai, pois eso tamén, que non sea enxameadora, é moi importante tamén seleccionar todo eso. Por outra banda, tamén creen que a abella negra podería defenderse mellor dos ataques da vespa asiática. O que é a abella europea, en principio, podría ser capaces, xa que elas son capaces de almacenar máis reservas, de la mesma maneira que se poden enfrentar ao inverno, tamén se poden enfrentar a ese asedio aos que se ven sometidas cando a velutina ataca, non? Pero partindo de colmeas, de enxames relativamente fortes, con suficientes reservas, casi sempre, non sempre, pero casi sempre se pode facer frente á velutina. Os impulsores deste proxecto agardan dispor de resultados paulatinamente e ter datos xa concluíntes nun prazo de 3 anos. Lembran que a abella negra é unha das subespecies de ápidos con valor comercial menos caracterizadas e seleccionadas. O programa Panega, segundo salientan, pretende cubrir un valeiro pouco común en calquer outra raza gandeira, o activar pras abellas galegas este proceso de selección.